Ola, que tal? O meu nome é Héctor Cajaraville, son escritor. Para este ano 2023, Edicións Xerais de Galicia quixo contar comigo para a publicación deste libro, cuxa portada tedes aquí ao meu lado. Francisco Fernández del Riego, O legado silandeiro. O de Francisco Fernández del Riego non precisa de moita explicación. É a figura elixida para ser homenaxeada nas letras galegas deste ano 2023. O do legado silandeiro, ao mellor, sí que necesita dunha aclaración maior. A que vai referido ese subtítulo ou ese título complementario? Por un lado, a que Ardanza, o legado que nos deixou del Riego, é seguramente un dos máis importantes da cultura galega na segunda metade do século XX e incluso de comezos do século XXI. E por outro lado, de Silandeiro, débese a que a pesar do moito que fixo, dos moitos proxectos en que se involucrou, de estar detrás da maior parte das cousas importantes que se fixeron no ámbito da cultura durante ese período, el non recadou ningún tipo de protagonismo para si. Fixose que se notase e sen pedir moitas veces nada a cambio, de maneira xenerosa, altruísta e desinteresada. E quen foi Francisco Fernández del Riego? Pois, antes de nada, un neno de boa familia, tanto por parte de pai como por parte de nai, que naceu en Vilanova de Lourenzá, no norte da provincia de Lugo, e que co paso do tempo se acabaría convertendo nun dos intelectuais máis importantes da historia do noso país. E non só polo seu labor persoal, que tamén, senón porque grazas ás súas iniciativas, aos proxectos que puxo en marcha, moitos autores, moitos escritores, puideron dar a coñecer e ver recoñecida a obra que fixeron. E aínda que participou en proxectos de moi diferente signo, de moi diferente tipo, o ideal común que enmarca todas as súas iniciativas é o do galeguismo, que é unha corrente intelectual que busca a defensa e a promoción da cultura e da identidade propias de Galicia a través dos trazos que lle son propios: o territorio, a historia, as tradicións, a música e, sobre todo, a lingua. Pois aquel rapaz de Vilanova de Lourenzá, unha vez rematados os primeiros estudos, vai marchar para Monforte de Lemos, tamén na provincia de Lugo, para facer o bacharelato no Colexio dos Escolapios desta localidade. E unha vez rematado o bacharelato, cando ten que elixir unha titulación universitaria para estudar, decántase pola carreira de Dereito, seguramente máis por presión ou por indicación familiar, sobre todo do seu pai, que por decisión persoal. E ademais, o primeiro ano de carreira vai no estudar en Madrid, aínda que axiña volverá para Galicia, para Santiago de Compostela en concreto, que será onde faga o resto da carreira. E ali será onde tome contacto cos principais movementos galeguistas, sobre todo o Seminario de Estudos Galegos e o Partido Galeguista. E mentres estudaba, durante a carreira, tamén foi o representante dos universitarios composteláns, de todo o estudantado da Universidade de Santiago, un cargo que ademais aproveitou para exixir maiores dereitos para o alumnado e unha maior presenza do galego nas aulas. E xa daquela empezou a escribir artigos na prensa, e mesmo chegou a ser o director da Nosa Terra, que era a publicación de maior relevancia nese momento. En 1936, cando está na Guerra Civil, Francisco Fernández del Riego ten só 23 anos, pero xa é un dos nomes máis importantes da cultura galega do momento. Pero como moitos dos galeguistas que naceron a principios do século XX, del Riego foi vítima tamén el da intensísima represión que provocou o golpe de Estado fascista, a Guerra Civil e a longuísima ditadura que veu despois. Por este motivo, del Riego tivo que estar agochado durante un tempo, ao principio da Guerra Civil, e logo viuse obrigado a participar nunha guerra que para el non só era inútil, senón que ademais tivo que facelo defendendo o bando contrario aos seus ideais. E aínda por riba, unha vez rematada a guerra, negouselle o dereito á docencia, a el que se consideraba un mestre por riba de todas as demais cousas. E ademais sufriu ameazas constantes e mesmo chegou a pasar polo cárcere en máis dunha ocasión. O seu foi un percorrido vital moi similar ao de varios dos homenaxeados no Día das Letras Galegas nos últimos anos, como Antonio Fraguas, Ricardo Carballo Calero, Florencio Delgado Burriarán, é dicir, unha xeración que mantivo acesa a chama da nosa cultura nos momentos de maior dificultade e poñendo en risco a súa liberdade e mesmo a súa vida. Por fortuna, primeiro para el, pero tamén para a nosa cultura, Francisco Fernández del Riego non foi asasinado. Nin tampouco tivo que exiliarse, como lle sucedeu a outros, como lle sucedeu a moitos dos galeguistas desa época. Grazas a persoas como a él, que quedaron aquí e que conformaron o chamado exilio interior, en canto a ditadura empezou a perder algo de forza,
empezaron a poñerse en marcha proxectos culturais de todo tipo. Tal vez a máis importante destas iniciativas foi a creación no ano 1950 da editorial Galaxia. Pero non hai que esquecer a coordinación do suplemento cultural do xornal La Noche nos anos 1949 e 1950, a dirección da Fundación Penzol, que Del Riego dirixiu durante case medio século, a súa pertenza á Real Academia Galega desde 1960 ata o ano 2010 en que falece, e da que tamén foi presidente desde o ano 97 ata o ano 2001, ou a creación do Día das Letras Galegas no ano 1963. Sí, porque a existencia do Día das Letras Galegas, desta xornada de celebración da nosa lingua e da nosa cultura, debemos a Francisco Fernández del Riego, a Don Paco, como tamén era coñecido. Pouco despois da súa entrada na Real Academia Galega, no ano 1960, presentoulles ao resto de membros unha proposta que buscaba visibilizar a creación literaria en galego arredor dunha figura que sería elixida cada ano. E como non podía ser doutro xeito, a primeira homenaxeada foi Rosalía de Castro. E o feito de escoller como data o 17 de maio tamén ten que ver con ela. É o día que figura no prólogo o seu libro Cantares Gallegos, que moitos consideran a primeira obra de relevancia do resurdimento do galego como lingua literaria, e que fora publicado xusto 100 anos antes, no ano 1863. Pouco podía imaginar Del Riego que aquela iniciativa se mantería ata o ano 2023, ata a actualidade, e convertida ademais nunha xornada festiva e con actividades que se desenvolven non só ese día, nin ao longo do mes de maio, senón durante todo o ano. E menos podía imaginar que, 60 anos despois da súa creación, el mesmo acabaría sendo, con todo merecemento, o homenaxeado nesta efeméride. Para min, sería unha honra que vos acheguedes a súa figura a través deste libro. Así que xa de antemán, quero facervos chegar o meu máis fondo agradecemento. É unha aperta. Abur.